Boas, aquí Edi, listo para unha nova sesión de pulso activo. Hoxe imos a facer unha rutina que nos vai a facer mover o corpo, activar a enerxía e nos vai a facer sentir ben en pouco tempo. Se estás listo, arrancamos. Imos alá, que tal rapaces, estades listos? Todo ben, sí. Con enerxía, non? Sí. Vale, se non se me encargo eu de que teñas enerxía. Pois a verdade é que cada día é distinto, pero chegar, entrar pola porta e ver a Edi sin camiseta poñendo no micro, pois, que queres que che diga? Xa entrei con máis alegría. A ver, entendo que ese sea o seu momento favorita. Casi tamén foi o meu, así que con eso digoche todo. Que o rapaz está bastante ben. Imos a comezar, como sempre, con mobilidade articular, vale? Imos dende arriba hacia abaixo, como sempre. Comezamos co pescozo, dibuixando círculos. Eso é, suave, que non sean moi amplios. Así, moi ben. Ben, paramos no centro e vamos aí cos sombreiros hacia adiante. Círculos cada vez máis amplios. É normal que sintamos as zonas un poquinho cargadas destos días, non pasa nada. Imos a baixar agora a zona das cadeiras, mans na cintura e aí, a bailar. Movemos a cadeira dun lado a outro. Sempre dis a bailar, xa casi podían poñer música. De verdad, estaría ben, unha Así clase unha con música. salsiña, Cambiamos, Un merenguiño. xuntamos os xeonllos e imos alá, dibuixando círculos. Imos ora co pulso e cos nocellos hacia adentro. Perfecto, chicos. Unha vez que acabamos ca mobilidade articular, agora imos a pasar ao quecemento, vale? Imos a facer 3 exercicios e imos a comenzar levando os xeonllos arriba, vale? Imos primeiro de un lado e de outro. Flexionando a perna arriba, eso é. Imos collendo pouquiño a pouco temperatura, acompañamos de movimento de brazos. Dúas máis, unha, dúas e terminamos. Ahora vamos a pasar a facer abre-cerra, vamos a abrir arriba, eso é, abrindo as pernas. Moi ben. Eso é, un pouquiño máis. 3, 2, 1, perfecto. E agora, xa para finalizar o quecemento, o que imos a facer é colocamos as mans aquí detrás na cabeza e mantendo as pernas completamente estiradas, imos aí hacia adiante, vale? Pegando saltiños, brincando un pouco, mantendo as pernas como se foran unhas patas de pau. Eso é. Uns segundiños máis, seguimos. 5, 4, 3, 2, 1... Moi ben. O parecer para Silvia o momento favorito é cando lle poñen o micro a Edi, pero para min realmente o momento favorito é cando acaba a clase, cando finalizamos xa todo. A min o momento favorito de toda a clase é cando me van salindo medianamente ben os exercicios. Pero é unha consecuencia simplemente de pasar os anos, entonces non lle hai que dar máis importancia. A mí fai uns anos tamén diría, uau, vete a topa Edi, pero agora xa aspiro a outras cousas máis tranquilas, sabes? Moi ben, rematamos xa o quecemento e hoxe o que imos a facer na nosa clase é traballar sobre todo o tren inferior. Traballamos sempre todo o corpo, pero especialmente imos a centrar un poquinho nos glúteos e nas pernas, zona de cuádriceps e de isquios, vale? Entón, o primeiro exercicio que vamos a facer xa é coñecido é o agachamento. Imos a coller a posición de sempre, pés separados a anchura das cadeiras, e o que imos a facer é levar o cu hacia atrás como se nos estuviéramos sentando nunha cadeira. Neste caso, estrela a corte de coller a cadeira e o que facemos é collemos aire, baixamos e subimos expulsando por a boca. Collo aire, séntome nunha cadeira imaginaria, expulso arriba. Imos a facer 2 series de 10 repeticións. Acordádevos que os xeonllos non sobrepasen a punta dos pés, o cu hacia atrás e a espalda erguida. Si miramos hacia baixo, que non temos que mirar hacia baixo, temos que mirar ao frente, fixadevos que vexade sempre a punta dos pés. 2 máis. E unha última.
Moi ben. Como estades, chicos? Ben. Vexo-vos ben, vexo-vos Vai fresquiños. facendo efecto, non? Vai facendo, Silvia, xa tú ves, tedes sí. que ir notando no corpo como últimamente vai cambiando cosas aí. Xa pesa menos. Ah, Xa pesa eso, menos. mira, Estrella, que contenta está. Costa menos tamén facelo. Pois eu hoxe de ánimos levanteime ben, sempre que veño ao programa, veño con boa xente, con un bo grupo, a dalo todo. Ahora, xa que fixemos unha serie, imos ca segunda, vale? Mesma posición, pés separados a anchura das cadeiras, collemos aire ao baixar, estendendo brazos, e soltamos ao subir. Apretamos os glúteos e soltamos cando subimos. Dicía Estrella que ela non quería o cu da Kardashian, que quería mellor o de O meu. o de Beyoncé, verdad? O meu, O teu. Todos temos o noso corpiño e hai que traballalo, eso é. Dúas máis. E unha última. Moi ben, sí, señor. Como estamos? Maravilla. Perfecto. Non lle digares, pero non sei se non lle gustará. Porque a primeira Kardashian era o Beyoncé. Quen lle dera a elas? Tú sabes o tempo que tardei en un testico tan grande? Pero entonces, ahora vou no tornear, así váxeme poñer un pouco máis duriño, pero como me volve a decir algo, voulle dar así no del, xa verás. Ben, agora vamos a facer un exercicio que é agachamento tamén, pero vamoslle a aplicar movimento hacia un lado e hacia outro. E imos a facer dúas series de 10 repeticións. Vamos ir unha a un lado e a outra. Van a contar como unha, vale? Entón, vou a empezar na posición que estaba antes, pés separados a anchura das cadeiras, baixo, e unha vez aquí o que vou a facer é desplazarme a un lado e a outro. Fixadevos que temos a Silvia e a Anxo con gomas para facer o exercicio máis intenso e temos a Noemi con pesa tamén para aplicarlle un pouquiño máis de intensidade. Entonces, imos a desplazarnos primeiro hacia a dereita e despois hacia a izquierda, vale? Entonces, collemos aire e solto. E desplazo. Eso é. Moi ben. Dúas. O cu hacia atrás. 3. Vas ben, 4. Silvia. Eu ben, e ti? Sí, vexote así chorando. 5. 6. Mantendo o Máis cu lixeras. abaixo, vale? Mantemos o cu abaixo, non levantamos. Abaixo! 8, se non me equivoco. 9. E 10. Moi ben. Recuperamos, soltamos un pouquiño pernas. Se vai notando esa Sí, extremo sí, inferior. tira. Vai tirando. Aquí algún vai de valiente acaba sufrindo. Xa que vin a Silvia cas gomas, dixen, pois por que non o vou facer? Entonces, fíxeno tamén Candela. Non sei se Anxo non andará medio picado. Eu vexome ben usando peso. Non son moi flexible, entón vexome ben usando pois as halteres, vexome capaz. E con non volcar defender o exercicio, me doi por satisfechísima. Moi ben, pois unha vez que terminamos a primeira serie, imos ca segunda. Acordádevos, o cu sempre abaixo, vale? Non o levantamos para nada, simplemente abrimos e cerramos. E comenzamos. Pés separados a anchura das cadeiras e imos hacia a dereita. 1, 2, eso é, co meu ritmo. 3, 4, 5, eso é. Ánimo, 6. Podedes contar en alto, 7. 8. 9. 10. E 10. Moi ben. Sensacións por ahora. Bueno, está eso quente, Vai eso quentiño, verdad? Xa vas notando aí o traballiño nas pernas, no cu. E ahora imos a traballar na colchoneta. Imos a pasar a cuadrupedia. Cando nos agachamos, eu polo menos cando me agacho parece que se me move todos os músculos do corpo, porque non sei cantos temos, pero movemos todos. E aquí estou descubrindo músculos e osos e articulacións que non sabía Castilla. Moi ben, ahora pasamos de traballar de pé a traballar en cuadrupedia. Para ir a cuadrupedia o que imos a facer é un movimento de transición. Entón, separamos os pés a anchura das cadeiras, imos a coller aire levantando os brazos, collemos aire pola nariz, e doblando desde a cintura imos soltando aire, apoiando as mans no chan, flexionando un poquinho os xeonllos, e colocámonos en posición de cuadrupedia. Isto quer dicir, mans debaixo da anchura dos ombros,
os xeonllos separados a anchura das cadeiras. E aquí o que imos a facer é imos a traballar primeiro cunha perna, vale? Que a perna dereita. Se temos problemas no pulso, apoiamos os antebrazos, válenos igual. O que imos a facer é, mantendo a perna sempre erguida e ca punta do pé mirando hacia baixo, vou a coller aire e vou expulsalo elevando non máis da altura do glúteo, vale? Baixo, completamente estirada e subo, sempre estirada, Estrella. Eso é, e baixo. E subo. Imos a facer 10 repeticións. 4, mantendo ese glúteo, activando o glúteo. Ao soltar o aire, metemos o ombligo hacia dentro. A mirada, que vaya hacia o chan, para que non esforzar aí a zona do pescozo. 8, 9... Isto non o vexo, eu casi que a saco. E 10. Moi ben, Anxo, vemos aquí como Anxo, tanto Anxo como Silvia están traballando cas gomas, polo tanto, o exercicio é máis intenso e di ora Anxo que está costando. Tanto Anxo como Silvia, non, que xa solamente queda Silvia. Ahora pregúntate, a ti, que tal estás, Anxiño, como vas? Chorei un pouquinho. Hai piques sanos aquí, hai piques sanos. Bueno, hoxe foi un reto especial, porque puxeron nos gomas tanto a Anxo como a min, e bueno, el nun principio estaba a picarme un pouco, pero ao final a que aguantou máis, pois fun eu. Así que 40 sí, pero en forma. Bueno, a ver, rendir tampouco, pero deixeina ganar. Ben, é verdad que picaba aí un pouquiño a perna, o cuciño, bueno, un pouco todo en xeral. Entonces dixen, bueno, pois vou a deixar que se poña máis en forma ela. É moi importante cada un na casa sempre que o faga o mellor posible sin competir con nós ni con ninguén, vale? Cada un o seu ritmo, eso é importante, sin mancarnos. Ahora, vamos a cambiar e vamos ca outra perna completamente estirada, collemos aire e subimos. Sin sobrepasar a liña dos glúteos. 2, 3, eso é. 4, como ides na casa. Ánimo, veña. 6, sí, señor. Vexo vos ben, 7, ánimo, estamos acabando. 8, mantendo ben a posición. 9, e última. 10. Moi ben, recollemos atrás, relaxamos a zona dos glúteos, lumbares e descansamos. E podemos apoiar se queremos a frente no chan, se queremos meter as mans aquí, o mismo para atrás, vale? O importante é que relaxemos esa zona que acabamos de traballar, zona de lumbar, zona de glúteo. Moi ben. Unha vez que xa acabemos neste exercicio, imos a facer agora o mesmo, pero agora aplicámoslle unha variante, vale? Agora vamos a manter sempre a perna arriba, na liña que con os meus ombreiros e co meu glúteo, e unha vez aquí vou a dibuixar círculos ca punta do pé pequeniños. Primeiro nun sentido e despois, cando diga eu, cambiamos o sentido, vale? Mantendo sempre a perna estirada. Entón, subimos a perna, mantemos aquí, e aquí comezamos a dibuixar círculos. E comezamos, círculos pequeniños, eso é. Temos que notar o traballo no glúteo, vale? Aí, pequeniños, eso é, ca punta do pé. A vista hacia o chan. Se nos cansamos cos pulsos, válenos tamén os antebrazos, aí mantendo, vale? E agora imos a cambiar o sentido dos círculos. Eso é. Notamos como vai queimando, verdad? Queima. Queima. Pensei que cambiábamos de perna. Está moi calada a Estrela. A min isto de dibuixar. 3, 2, 1, vale, relaxo atrás que isto tira. Relaxamos 5 segundiños. E volvemos a posición, colocámonos ben. E agora ca outra perna, manteño estirada, arriba, erguida aí, e dibuixo círculos. Un sentido, eso é, sigo aí, mantendo círculos pequeniños. Cal ten que tirar? Que? Cal ten que tirar? A cacha que tes arriba. A cacha que... A min tírame da outra tamén. Da outra, pues, a ver, cambiamos o sentido. Eso é, mantendo ben basculadas as cadeiras, eso é.
3, A coordinación non é o 2, 1. Wow. Vale, relaxo atrás. Moi bo traballo, chicos, moi bo traballo. Chegouche, Silvia, sí? Agora sí. Así me gusta. mal. A coordinación é mal, sempre mal. Pensar en dúas cousas á vez, mal. Pero bueno, ca corrección do profe creo que ao final algo esférico saiu. Bueno, algún círculo foi algo redondo, outros triangulares, cadrados, bueno, que se... Xa nos queda pouquiño, ahora imos a traballar en isométrico, eso quere decir en estático, vale? Entón, vamos a manter a posición que tiñamos antes de inicio, que en cuadrupedia, pero ahora o que imos a facer é, os xeonllos van a estar separados do chan, non va a estar tocando co chan. Levantámonos un pouquiño, vale? Importante, non facemos o levantar non en corvo, vale? Manteño a espalda recta, manteño esa posición aí, nin levanto o cu, ni nada, vale? Manteño aí esa posición o que aguantemos. Se non aguantamos, xeonllos o chan e descanso, de acordo? Entonces, vamos a intentar aguantar uns 30 segundiños, collemos aire e subimos mantendo aí as puntas dos pés e as mans no chan e facemos aí, aguantamos as respiracións, mantendo o corpo facendo unha liña recta, eso é, moi ben, Estrella, moi ben, cando non podamos, xeonllos o chan, eso é unha campeona, Estrella. Estrella, que tipo de son todo? Ánimo, eso é. Dale duro. Ánimo. Abaixo. Últimos segundiños, estamos aguantando, seguimos respirando. 5, 4, 3, 2, 1. Fenomenal. Relaxo atrás. Edi, eu merezco un premio, Elo? Despois desta clase. Levo toda a clase facendo no nivel máis alto. Ao final, non me tocaba a min. Bueno, eso é bo, eso é bo. Pero a idade Eso é o que significa demostra. Que está en forma, Silvia. Ben, vamos a pasar ao último exercicio, vale? Vamos a complicarlo un pouquiño máis. Mantemos a mesma posición e agora o que vamos a facer é, a estirar unha perna, toco coa punta do pé e volvo. E cambio de perna. Estendo e volvo. Estendo e flexiono. Eso é, mantendo a posición, fixadevos os brazos, a espalda, estendo, podemos ir arrastrando a punta do pé se queredes e volvo. Ánimo, imos a facer dúas máis con cada perna. Seguimos. Estas son a morte, Ánimo, queda unha última con cada perna. E acabamos ca última, moi ben. Levamos o cuño hacia atrás, relaxo. Os brazos tamén poden ir hacia atrás, Estrella. Relaxamos. Ben, unha vez que xa hemos relaxado, pasamos os estiramientos. O que imos a facer é, levamos o xeonllo dereito hacia diante. Estendemos a perna de atrás. Ahora sí que co teu permiso o quito, porque senón Claro. non me dá xeito. E temos que notar o traballo no glúteo da perna que temos diante, vale? Espalda erguida. Notamos aí que nos tira aí nesa zona? Sí. Perfecto. Moi ben. Xa para rematar, imos a estirar un pouquiño a zona dos aductores. Sentámonos. E aí, levamos os talóns cerca do noso corpo, as plantas dos pés xuntas, espalda erguida, e podemos cos cóbados ir separando os xeonllos, mantendo a espalda, eso é, erguida. Aí temos que notar a zona dos aductores, o traballo. Aguantamos uns segundiños. Moi ben. Últimos segundos. E xa para acabar, imos estirar as pernas. Imos ir hacia diante, intentamos ir donde cheguemos, vale? Onde cheguemos, aguantamos aí. Moi ben. Pouquiño a pouco, imos desfacendo a posición e imos pouquiño a pouco poñéndonos de pé para ir despedindo a clase. Moi ben, arriba, chicos, despaciño. Fantástico traballo. Finalizamos esta sesión de pulso activo e lembra, o importante é moverse sen presa, pero sen pausa. Gracias por acompañarnos, son Edi e recorda, mantén o pulso activo. Moi bo traballo, chicos, sí señor, unha vez máis, uns fenómenos.